Asílas aquí, asílas. Bueno, vai presentando. Bueno, moitísimas grazas a Rosalía e a Pondal por presentarme. Voume presentar eu tamén, porque eu son novo nestas cousas. Eu chamome Jacobo, son músico tamén, toco nunha banda que se chama Dioibo, que está aí o meu compañeiro Dani. Tamén son... Moitas grazas. Un aplauso para Dioibo. Moitísimas grazas. Tamén son o coordinador de contidos da revista Rouco Son, que é unha revista que en liña e en papel, que fala sobre grupos de rock de Galicia e o fai en galego. E logo, por último, tamén son un máis de Grupos en Loita, que é unha plataforma asemblearia de músicas e músicos da cidade de Vigo, non? Para organizarnos, para combatir todas as injustizas que nos afectan, que seguro que son as mesmas que en outros lugares, pero, bueno, non somos de Vigo, así que nos toca iso. E, bueno, a verdade é que xa levamos dende principios de 2022 molestando todo o que podemos e metendo todos os dedos no ollo que podemos, e agora mesmo, co que estamos aí facendo ruido, é porque en Vigo prometeronnos que se ia facer un festival de bandas locais que se ia chamar Rock in Vigo, que ia ser esta fin de semana, entón parece que esqueceron a promesa porque non sabemos nada diso. Entón, a ver se lle lembrades a Abel Caballero do Concello que ese festival hai que facelo algún día. Moitísimas grazas. Hai moitos amigos, moitas caras coñecidas, ademais da xente que está nominada, que son, hai moitos amigos, moitos grupazos tremendos. Pois, bueno, tamén vin por aí a Quinta Xa Diego, de ITP Promotions, a Iván Tourís, a xente de Teo. Bueno, é un gusto ver a tantos amigos, e as que non vin, pois é que ainda non os vin, que hai tanta xente aquí e tanta xente talentosa que é imposible. E, bueno, quero agradecer en nome de Grupos en Loita a Músicas ao Vivo polo convite, por todo o apoio que nos ten dado sempre ás reivindicacións da plataforma. E, bueno, en particular tamén quero agradecer a incansable Pati Castro por pensar en min para isto. Un aplauso para Pati, por favor. Que, bueno, Pati está en Músicas ao Vivo, colabora na miña revista Rouco Son tamén, está Mulleres Galegas Cañeras, Galiza Metálica, está en todas partes. Así que, de verdade, moitísimas grazas. E nada, pois, bueno, xa vos din a tabarra bastante, así que xa imos poñernos cos proxectos seleccionados, empezando polo rock e o punk. Vamos a ver.